Éxito de tendas á rúa en Ribeira. Os comerciantes que se instalaron na praza do Concello registraron un gran número de vendas na antesala do Viamar Stock. Ribeira encheuse de xente o sábado pola mañá, non só pola festa da Adorna e o mercadillo semanal, senón que tendas á rúa foi un dos puntos máis visitados. A iniciativa desenvolvida pola Asociación de Empresarios de Ribeira levou a unha vintena de negocios á praza do Concello, punto céntrico do municipio. A situación, o bo día e os descontos atraeron os compradores. Bueno, ao final o tenda das tendas á rúa este sábado pasado, pois bueno, a verdad cumpriron as expectativas. A verdad que contábanos tamén cun pouquiño máis de participación, pero bueno, un pouco a nivel turístico a xente estaba un pouquiño máis descansando polo motivo das famosas festas da Adorna, que é unha excelencia festa, non? Por a nosa parte quedamos satisfeitos, o comercio dos 16 participantes tamén quedaron satisfeitos e, bueno, esperamos outra nova actividade que estamos preparando xa agora. Tendas á rúa arrancou ás 11 da mañá e prolongouse ata as 3 da tarde. Os compradores podían elixir entre roupa de muller, infantil, zapatos ou artigos deportivos. Os descontos, os 2x1 e diferentes ofertas non fallaron e a xente aproveitaba que pasaba preto para chegarse a curiosear e moitas veces picaban. Esta iniciativa foi unha boa antesala da actividade central da Asociación de Empresarios de Ribeira, o Viamar Stock. Agosto contará cunha nova edición e será especial xa que se cumprirán 21 anos desta feria de oportunidades na que haberá unha gran variedade de produtos e de prezos pensados para todos os públicos.